Ola, boa tarde. Abrimos hoxe o Galicia Noticias dando conta dun accidente fatal doméstico que lle custou a vida a un home no concello ourensán de Verea. Preto das 9 da noite, o home quedaba atrapado no fallado da casa no oco dun montacargas artesanal que tiña instalado. Os servizos de emerxencia precisaron liberar o corpo sen poder facer nada por salvarlle a vida. Topámonos a persoa atrapada entre a planchada e un elevador artesanal no que se desprende o soporte principal e este atrapa a persoa contra a planchada do fallado da vivenda. Despois do cheo de onte á noite na Praza do Obradoiro, Santiago celebra hoxe a festividade do Apóstolo. Hoxe é o día de Galicia para todos, pero na capital vívese dun xeito especial porque é o día grande da cidade. As rúas do casco histórico énchense de música e visitantes que se misturan cos peregrinos e turistas que agradecen o ambiente festivo. Ademais, a temperatura convida a encher terrazas e prazas porque non son temperaturas moi altas. Facía anos que non viña aquí, pero hoxe estábamos por aí de ruta e dixemos, bueno, vamos a ver o posto xa que o día e cadra nos ven. Tanto esta como a Ascensión son moi boas feiras. Bueno, o día presta, entonces. Hoxe no Galicia Noticias imos dedicarlle especial atención ademais a unha sobremesa moi da provincia de Ourense, concretamente de Tribes. Hoxe, Xavier, imos coñecer os segredos da bica. Sí, vos coñecer este postre, o máis internacional de Tribes, na 53 edición xa desta festa da bica que se celebra. Agora estamos xa na preparación da comida institucional. Antes pola mañá houbo unha mostra de palilleiras, a segunda edición. Pola noite aínda quedan concertos tamén. Mañá haberá unha caminata que se recupera a mañá ás 8:15 da mañá con máis de 15 kilómetros e pola noite un concerto de Luar na Rubre. Un home faleceu na súa casa do concello ourensán de Verea despois de quedar atrapado no oco dun montacargas da súa vivenda. Que foi o que pasou exactamente? Xoel, contanos. Pois ás 9:45 da noite, Alberto, un particular daba aviso dese tráxico suceso que se producía aquí neste lugar de Cexo, no concello ourensán de Verea. Aquí mobilizáronse nun primeiro lugar efectivos sanitarios que localizaron o corpo sen vida dese home nunha zona de difícil acceso no interior da súa vivenda. Por iso foi necesaria tamén a intervención dos bombeiros da Mancomunidade de Celanova que localizaron e liberaron o corpo sen vida deste veciño. Pero antes foi necesario tamén asegurar esa estrutura, ese montacargas artesanal que tiña un oco dun 6 metros de altura entre a parte alta do fallado na que o home quedaría atrapado e a parte baixa da vivenda. Ata aquí mobilizáronse ademais tamén axentes da Garda Civil e membros de Protección Civil. O falecido, un home duns 70 anos, quedou atrapado no burato do fallado da súa vivenda, situada no lugar de Ceixo, no concello ourensán de Verea. O 112 recibiu unha chamada de alerta arredor das 8:45 da tarde do venres. Ata o lugar desprazáronse nun primeiro momento efectivos do Servizo de Urxencias Sanitarias. O home estaba nun lugar de difícil acceso, a unha altura de máis de 6 metros, e por iso solicitaron a axuda dos bombeiros. O falecido quedou atrapado ao caerlle enriba un montacargas artesanal que empregaba para mover leña. Topámonos a persoa atrapada entre a planchada e un elevador artesanal no que se desprende o soporte principal e este atrapa a persoa contra a planchada do fallado da vivenda. Asegurar a persoa e a estrutura porque estaba todo con peligro de caída, había unha altura de sobre 6 metros desde o fallado por o oco hasta a parte baixa da casa. Entón o primeiro que facemos é asegurar a tanto a vítima como a estrutura e esperar a que os servicios xudiciais nos autoricen ao rescate da persoa. No operativo de rescate participaron 5 bombeiros da Mancomunidade de Celanova, así como efectivos de Protección Civil e da Garda Civil. Mentres en Lugo continúa a busca da moza de 24 anos de idade que está desaparecida dende o pasado martes. A moza, Carmen López Rebolo, que reside na parroquia lucense de San Xoán de Tirimol, falta dende o martes día 21 ao mediodía. A última vez que fui na rúa Divina Pastora, no barrio da Milagrosa. Mide uns 65 metros, é de complexión delgada, ten media melena de cor negra e ollos azuis. Cando se lle viu por última vez, levaba posto o uniforme do Carrefour onde traballaba. O aumento dos atropelos en varios pasos de peóns preocupa os veciños de Arzúa. Para evitar estes accidentes, iniciaron unha campaña de recollida de sinaturas que pide medidas urxentes. Cruzar a Nacional 547 no centro de Arzúa ten as súas complicacións.
o volume de tráfico é moi intenso. Agora está vendo moito tráfico porque ainda non hai autovía e pasan todos os camións e todo por aquí. E isto xera situacións de perigo. De feito, aumentaron os atropelos mesmo en pasos de peóns. Os máis recentes foron na última semana. A chica atropellaronlle outro día aquí un can no paso de Pietós e o mesmo día un señor ali máis adiante naquele paso de Pietós dali tamén un señor. O do outro día dixeron que fora nun paso de Pietós, que ele iba cruzando o paso de Pietós. Que o colleu debía vir a moita velocidade, non sei. Es que aquí con los camiones que hay, como no cambien, igual que en el centro del pueblo que hay semáforos y pusieron 2 semáforos en vez de 4 para regular el cruce, es fatal. Ha muerto gente, creo, en el cruce. Para evitar que ocorran estes accidentes, puxeron en marcha unha campaña de recollida de sinaturas. Piden que se tomen medidas urxentes. Pareceme ben que se tomen medidas como é debido, porque a calquera que piña nos pilla aí, é medio que pasa. Home, a mí me parece estupendo. ¿Por qué no? Si se pode todo o que sea mellorar as cousas, a mí me parece estupendo eso. Hombre, que habría que ter máis seguridade, porque eu incluso lle viña dicindo que ainda que este o semáforo verde, hai que mirar moito desde lexos a ver se paran, porque normalmente non paran. Creen que deben actuar ante unha situación de risco que se alonga polo atraso na apertura do último treito da autovía Santiago-Lugo. Es peligroso, hay mucho camión. A ver cuando abra la autovía, si todo este tráfico de camiones se va por la autovía, es lo que espero. Mentres agardan que se actúa axiña a prol da seguridade viaria. As candorcas volveron golpear outro veleiro na costa galega. Esta embarcación de bandeira sueca e con 2 persoas a bordo viuse en apuros fronte á costa de Cedeira. 3 candorcas provocaronlle unha avería que o deixou sen temón e o gardacostas de Galicia tivo que remolcalo ata o porto de Celeiro. Os xoves afundiron outro veleiro fronte á estaca de Bares e nas últimas horas rexistraronse tamén incidentes na costa asturiana. A Costas de Galicia tamén tivo que axudar un veleiro portugués con 6 persoas a bordo que encallou na enseada de Combarro tras quedarse en máquina. A auxiliar do Sebastián de Ocampo evacuou unha parella ao porto. E os propietarios de piñeirais poden acceder de balde aos tratamentos pro control das bandas, uns fungos que causan graves danos nas árbores. As áreas prioritarias sitúense principalmente no interior da provincia de Lugo. A proliferación das bandas vermella e marrón preocupa no sector forestal polos danos que está a causar nos piñeirais. As bandas dos piñeiros son enfermedades fúnxicas que afectan sobre todo as follas, as acículas do pino. As follas do pino son as acículas, entón hai un fungo que se deposita nesa folla e acaba necrotizando e provocando a morte desas acículas. Si os ataques son reiterados, esas acículas van morrendo, morren normalmente a banda afecta desde a parte inferior do árbore hasta a parte superior, e se os ataques son moi agresivos e moi repetitivos no tempo, poden chegar a causar a morte do pino. Por iso organizaron unha campaña para que os propietarios podan acceder de balde aos tratamentos. En principio, os propietarios particulares teñen que chamar á Fundación Arume e ali darlles unha serie de datos que son pois os seus datos identificatorios do propietario, nomes, apelidos, o DNI, os datos de contacto e despois as referencias catastrais das masas que teñen que tratar, a idade das árbores e que especie. Logo, en función das áreas prioritarias, fan os tratamentos. Os tratamentos son en base a abonos foliares e o que buscan é que o pino este forte, que teña moita vitalidade. Entonces, si é como a enfermedade nunha persona, si unha persoa ten unha enfermedade pero está moi sano e está moi forte, entonces é capaz de superar esa enfermidade. Xa realizaron os tratamentos en bastante superficie. Na Fundación Arume debemos de recoller sobre 6.000 hectáreas, das que se tratou máis ou menos a mitade, e despois Montes de Xestión Pública debeuse de tratar sobre 7.000 hectáreas, un total máis ou menos de 10.000 hectáreas. Tamén é importante o manexo silvícola. Deixar espazo entre as árbores fai que estean máis aireadas e dificulta o desenvolvemento dos fungos. A Consellería de Sanidade desaconsellou este venres o baño nas praias de Rodas e Figueiras das Illas Cíes de forma temporal por un episodio puntual de contaminación microbiolóxica na auga, algo pouco habitual no arquipélago e cuxo orixe aínda se descoñece. Estas análises que detectaron a contaminación producíronse pouco despois de que o venres da semana pasada Baiona pechase 2 das súas praias máis coñecidas, a Ladeira e Santa Marta. Aínda que se especula se esta abertura tamén podería ser a que afectou a Cíes, aínda non hai confirmación oficial. No caso de Baiona, o pasado martes volveron ser abertas ao recuperar a calidade excelente da auga.
O Concello de Nigrán activou esta fin de semana un paquete de medidas preventivas ante a situación de prealerta por seca que afecta a área metropolitana de Vigo. Dende a fin de semana permanecerán pechadas as duchas das praias e limitarase o rego dos xardíns e zonas verdes municipais co obxectivo de reducir o consumo de auga potable. O goberno local insiste en que o abastecemento está garantido, pero fai un chamamento á colaboración da veciñanza para evitar usos non imprescindibles. A policía desartellou unha organización criminal asentada en Madrid dedicada a cometer roubos con violencia e intimidación a creadores de contido digital. Foron detidas 4 persoas, 3 en Madrid e unha na Coruña, acusadas dos delitos de organización criminal, roubo con violencia e intimidación, detención ilegal, secuestro e lesións. A rede desarticulada dedicábase a gravar videoclips en inmobles que alugaba e aos que acudían os clientes. Alí había outras 2 persoas que lle esperaban dentro, disfrazados coa cara oculta con pasamontañas, bufandas e mesmo con globos, sendo todo isto a suposta vestimenta pro vídeo. De seguido iremos ata a Pobra de Trives que hoxe homenaxea a súa mundialmente famosa bica. Nuns minutos aquí no Galicia Noticias. E imos agora de paseo en directo por 5 puntos da xeografía do país a través das cámaras da nosa páxina web e comezamos, como non, por Santiago, que hoxe celebra a festividade do Apóstolo, o Día de Galicia. Vemos a Praza do Obradoiro coa actividade propia dun sábado, co engadido de que é día de festa. 22 graus nestes momentos. Continuamos máis ao norte na cidade da Coruña, día solleiro, sen moito vento e temperaturas un pouco baixas para ser o mes de xullo, 22 graus agora. As temperaturas agora, nestes momentos en Sanxenxo, tamén son bastante cativas. Ceos con algunha nube baixa na vila pontevedresa e 20 graus. No centro da provincia de Ourense as temperaturas son máis altas, na rúa teñen 24 graus agora mesmo, 27 de máxima que terán hoxe. E rematamos o noso repaso pola xeografía na Guarda, 21 graus teñen agora mesmo e aí quedarán porque é a temperatura máxima de hoxe nesta vila mariñeira. A capital de Galicia vive hoxe, como dicíamos, o seu día grande, con gran ambiente nas rúas e, ademais, con moi boa temperatura, porque a calor non apreta, aínda que sí, ameaza a chuvia por momentos, Abela, ou non? Contanos. Que tal, Alberto? De momento non chove, ni moito menos aquí en Compostela, e o que sí que percibimos é que cada vez son máis as persoas que deciden vivir, disfrutar, gozar das festas do Apóstol aquí en Compostela. De feito, hoxe 25 de xullo, esta cidade multiplica por 2 a súa poboación, chega a haber máis de 200.000 persoas, e moitas desas persoas, a maioría, móvense por aquí, por onde nos estamos, nos arredores da Praza da Quintana, Praza do Obradoiro. Son 12 kilómetros de casco histórico, de rúas estreitas, empedradas aquí en Compostela, que vemos e percibimos ateigadas de xente tamén de moitísima actividade. De feito, hoxe 25 de xullo é o día do ano no que máis xente hai aquí en Compostela. E esta pasada noite, a do 24 ou 25, é tamén a noite con maior ocupación hoteleira aquí en Santiago de Compostela neste mes de xullo. Hai moita xente, moita actividade, tamén moita oferta para todos os turistas e os locais que tamén estamos aquí celebrando en Compostela. Así que percibimos que hoxe a celebración é doble, porque é o Día Nacional de Galicia, pero tamén é o Día de Santiago Apóstol. Celebramos, dicimos, os galegos, pero tamén os de fora, e o que ademais tamén percibimos aquí polas rúas do casco histórico de Santiago é cada vez máis acentos, moita xente celebrando Santiago Apóstol, Día Nacional de Galicia, procedente de todas as partes do mundo. Facía anos que non viña aquí, pero hoxe estábamos por aí de ruta e dixemos, bueno, vamos a ver o posto xa que o día e cada nos ven. Tanto esta como a Ascensión son moi boas feiras. Bueno, o día presta, entonces. E ademais Santiago iluminou a súa noite cos fogos do Apóstolo, un dos principais atractivos destas festas, e as ilusións ópticas que milleiros de persoas seguiron en directo dende a Praza do Obradoiro. Despois das bombas de Palenque, o espectáculo pirotécnico, visible dende a Alameda, o Parque de Carlomagno e tamén dende a Cidade da Cultura, a cita estaba ante o Pazo de Raxoi, onde se desenvolveu o primeiro pase dunha nova experiencia inmersiva. Son 9 minutos de narración visual con escenas que xogan coa arquitectura do edificio, creando e derrubando a fachada unha e outra vez nunha quimera cargada de simbolismo. A exposición poderán contemplarse de novo esta noite en horario de 11
a 1 da mañá. E saímos xa de Santiago. A bica é unha das sobremesas galegas de máis fama, e non é para menos, malia levar ingredientes moi básicos. O resultado é do mellor da repostería galega, Xavier. Sí, ingredientes moi básicos, pero tamén moi nosos, como fariña de trigo, ovos, azúcar, manteiga de vaca, que fan un postre moi especial aquí en Tribes, o máis internacional. A 53 edición dá a posibilidade de probar este postre nesta festa da bica declarada de interese turístico de Galicia. Antes, pola mañá, houbo a segunda mostra de palilleiras, onde os veciños e os visitantes podían ver en directo como facían os bolillos. Agora está sendo a comida institucional, onde van probar moitos platos e tamén a bica. Logo pola noite, máis concertos, mañá unha camiñata ata Cabeza Grande, un percorrido de 15 km que se recupera, e pola noite xa teremos un concerto que pechará a festa con Luar na Lubre. No Obrador da Panadería Caneda levan décadas gardando con agarimo a receita da bica, o seu produto estrela. Algo ten que a distingue do resto. Pois o máis especial que ten é que sigue se facendo como antigamente, entonces ten un sabor que a xente sempre lle recorda a súa infancia, que eso hoxe en día é moi difícil de conseguir, manter ese sabor tan sencillo, pero tan chamativo. Ese algo que a fai especial está tamén nos seus ingredientes. Aquí, como coa receita, non vale improvisar. Empezamos pola manteiga de vaca, non manteiga de cerdo, nin margarinas, nin cousas desas. Ovos, fariña, masa de pan fermentada, azúcar e canela. E xa está. É moito cariño. Moito, e moitos anos de experiencia. En tempos, a bica era o postre das grandes ocasións. Hoxe vai abrindo outros camiños. É moi típico de aquí de Tribes, poñíase moito nas festas, en épocas moi especiales. Antigamente era para fechas moi especiales. Hoxe en día, é máis de diario ou de cualquier antoxo ou capricho ou regalo. Algún agasallo que tens que facer especial, unha bica. E claro, todo ten un porqué. Eu penso que a todo mundo lle gusta a bica de Tribes. O sea, non coñezo a naide que non lle guste. Gustaralle máis, gustaralle menos, comerá máis, comerá menos, pero gustalle a todo mundo que a proba e dice, que rico está isto. Un agasallo para o padal de quen a proba por vez primeira e para os que aprenderon a gozala dende ben cativos. Dende hai anos, no Grove, a Asociación de Amigos da Dorna Meca traballa para poñer en valor esta embarcación tradicional. Pero este verán dan un paso máis e ofrecen aos veciños e tamén visitantes a posibilidade, atención, de navegar nunha delas. A praia da Barrosa xogou de sempre no Grove un importante papel, non só pola súa localización privilexiada, senón por ser unha zona de abrigo que lle servía aos mariñeiros para encontrarse coas mulleres que se farían cargo da pesca da xornada. Por iso, este verán, a Asociación dos Amigos da Dorna, en colaboración con Náutico de San Vicente, deron un paso máis na súa aposta para pôr en valor estas embarcacións. Poñer en valor o que son o patrimonio marítimo que temos, poñer en valor e recordar. Por iso salimos daqui o que foi esta playa estratégica de abrigo e de intercambio de que viñan as mulleres do Grove e levaban o peixe e traenlle roupa limpa e, sobre todo, explicarlle aos que veñen a estas charlas pois as tipoloxías e o traballo que facemos na asociación, que é recuperar o patrimonio e poñerlo en valor. Sorprendeunos a boa acollida que está tendo esta iniciativa, que chega a veciños e visitantes ás dornas que recuperan desde a asociación, pero tamén a historia dunha praia que de sempre xogou un papel fundamental, unha actividade que comeza cunha explicación na praia e remata cun paseo polo mar. Vamos a salir e van a participar, van a levar a caña un momento, vamos a facer un cambio de vela e a bordo, pois, ao estar, como estamos un hora ou hora e pico, pois vamos falando un pouquiño de todas as embarcacións e ali rematamos o que é a charla instructiva e poñer en conocimiento do patrimonio. Pareceme moi curioso como cambian as cousas, non? Que importante foi na cultura galega que tanta xente ten pois eso, na súa familia o preto e nós, por exemplo, non coñecíamos nada, pero bueno, parecenos moi interesante coñecelo. Pois vamos dar unha volta na Dorna e, bueno, ver un pouco como é a navegación e o manexo dunha Dorna Meca. En canto abren as inscricións para participar na actividade, esgótanse prácticamente as prazas dispoñibles. Son moitos os que queren coñecer de preto embarcacións como a polveira ou a xeiteira.
pero tamén escoitar a historia e o papel tan importante que xogou esta praia da Barrosa nun momento en que a pesca era o motor principal. Hoxe comparte co turismo esa relevancia dun areal moi apreciado na zona. Faino ti co choupán. Esta é unha actividade en que se lle solicita ao público a súa colaboración para rehabilitar unha antiga embarcación do estaleiro de Purro de Bueu, xa inactivo, pero que garda e divulga a memoria do patrimonio mariñeiro. E ali, nós, coñecemos o choupán. Fixeron unha petición, botar unha man nos traballos de reparación do choupán, unha antiga embarcación construída no estaleiro de Purro de Bueu, xa inactivo, dende onde mirar e valorar o patrimonio mariñeiro. E mirámolo. Pasábamos por aquí por el paseo marítimo y nos ha llamado la atención estos barcos y los niños querían entrar y nos hemos encontrado con que había una actividad de reparar los barcos antiguos. Me gustaría aprender cómo se hacían los barcos antiguos y cómo se arreglaban. O noso obxectivo foi sempre defender a cultura marítima, dende as embarcacións, a tradición oral. O estaleiro de Purro, por suposto, sempre foi para nós unha identidade, sempre estivemos na loita para defendelo. Estamos aquí pois intentando involucrar a xente da vila para que participe na restauración do choupán. Y sí, es muy importante que entiendan, ya que nosotros venimos del interior, pues que aprendan, pues por lo menos eso, cómo se construían las embarcaciones y dónde pescaba y con qué pescaban los marineros de aquí. A convocatoria realizada para cativos e maiores pola Asociación dos Galos é unha actividade participativa para realzar os procesos artesanais e divulgar o estaleiro de Purro como motor cultural. Costaba mucho hacer los barcos con las herramientas antiguas que hay expuestas y la preciosidad que queda al final, después de estar tan viejo y estropeado. De coñecelas e de saber que hai detrás, que historia hai detrás. Bueno, a ver, a historia non podemos esquecernos da historia porque é moi importante. Eu son mariñeiro, meu abuelo era mariñeiro, sabimos dunha historia, este pueblo naceu no mar, do mar. Un proxecto continuo de rehabilitación que lle dá unha nova vida como presenza da memoria mariñeira a xeito do relingado de velas. Lonxe da masificación que adoita haber nas zonas de costa, son cada vez máis os que optan por pasar as vacacións en zonas de interior. Buscan sobre todo tranquilidade, pero tamén pasar uns días rodeados de natureza e lugares de interese cultural. Se as vacacións son para descansar e relaxarse, non hai se cadra mellor destino que unha vila pequena rodeada de verde con interesantes recunchos que visitar e, máis aínda nestes tempos de grandes calores, un río que refresca o ambiente. Y la idea es también de buscar un poco el fresco. En Galicia hay mucho río y paseando al borde del río pues se encuentra uno fantástico, con el fresco, con la naturaleza y la tranquilidad. Lo que estamos viendo nos está gustando bastante y luego pues eso, pues lo que hemos hablado, que no siempre tiene que ser costa, sino que también, oye, la ciudad de interior, pues bueno, pues... Se as vacacións son para descansar e relaxarse, non hai se cadra mellor destino que unha vila pequena rodeada de verde con interesantes recunchos que visitar e, máis aínda nestes tempos de grandes calores, un río que refresca o ambiente. Y la idea es también de buscar un poco el fresco. En Galicia hay mucho río y paseando al borde del río pues se encuentra uno fantástico, con el fresco, con la naturaleza y la tranquilidad. Lo que estamos viendo nos está gustando bastante y luego pues eso, pues lo que hemos hablado, que no siempre tiene que ser costa, sino que también, oye, la ciudad de interior, pues bueno, pues tiene sus encantos también, ¿no? Además no está masificado, es más tranquilo y al final lo pasas mejor. Fuxir da masificación da costa e das grandes urbes é outro dos incentivos que move o turismo de interior. É un verán un puño relaxado, hai xente no día a día, habitualmente, e é un turismo moi, como vos diría, pois, non moi masificado, pero con xente constante, non? Que lle gusta moito o interior, aposta por zonas moito máis tranquilas, non masificadas, e onde valora moito pois, o espacio natural e o elemento monumental e pois, a gastronomía, non? Unha opción que vai en aumento. De feito, Ourense foi a provincia que máis medrou en afluencia de visitantes no que vai de ano, máis dun 5% con respecto ao mesmo período do ano anterior. E medra tamén a oferta de aloxamentos para cubrir esa demanda.
E a verdad que isto, canto máis integrado esta naturaleza, a día de hoxe a xente máis o busca. Gusta esta tranquilidade, gustalle poder vir con mascotas, vir con nenos, poder salir, é dicir, outro tipo de oferta que non había antes. Xunto á natureza, a paisaxe e a gastronomía pesan tamén a riqueza monumental e os lugares de interese espiritual. Vamos a Santa Mariña de Aguas Santas, que es peregrinaje, y después al Santuario de los Milagros, que es también peregrinaje. A xente aquí está moi ben situada para desplazarse tanto a Ribeira Sacra, o Canón do Sil, como a Baixa Limia, como a zona do Ribeiro. Pertenecemos a Ribeira Sacra, están os miradores a 14, temos o parque acuático que se pode ir andando, entón, tamén abarca moitas posibilidades. Menos tráfico, menos aglomeracións, menos balbordo. En suma, unhas vacacións idóneas para esquecer o estrés da vida cotiá. Pois ata aquí as historias do Galicia Noticias. Nos volvemos mañá, como sempre, un pouquiño antes das 2. Que pasen feliz Día Nacional de Galicia. Quedan xa coa previsión do tempo en Noelia.